Bueno, estamos aquí os familiares facendo un acto de reivindicación porque en 2 meses, con todo o que pasou aquí nesta residencia, DomusVi sigue sin ter personal. Xa non o tiña antes e iso facilitou que o virus campara as súas anchas por esta residencia e sigue despois de 2 meses e de todo o que pasou facendo exactamente o mismo. Sigue sin contratar personal. A día de hoxe non hai enfermeiras para cubrir 24 horas e non hai atención nocturna. Ahora que se marcha a Xunta, de 12 enfermeiras pasan a ter solo 3, unha delas en prácticas. E pola noite haber 2 persoas para atender a máis de 100 que hai aí dentro. Non podemos admitir esta falta de atención para os nosos familiares. Pasarán a partir de agora a ser as auxiliares, as que fan a labores de enfermera cando estas non están, e a ser tamén as serocultoras, que son traballadoras con 100 horas de formación a facer esas funcións. Non podemos admitir que a mesma persona que está cambiando cueiros logo sea que vai a administrar medicación, a que vai a facer curas ou a dar alimentación parenteral. E sobre todo porque non van a ter nin tempo para lavarse as mans, para higienizarse adecuadamente. Todos estes protocolos que se exige frente ao COVID ralentizan o traballo, porque implican unha pérdida de tempo que non se pode facer se a xente é escasa. Necesitaba haber máis personal. Queremos tamén que se poña personal para rehabilitar os residentes que están aí dentro que necesitan ahora mismo unha serie de atencións despois deste confinamento, máis alá das consecuencias do COVID. Hai consecuencias mentales propias do confinamento. Queremos saber tamén canta xente morreu nesta residencia, porque faltan 37. A Xunta dice que foron 22. Donde están os que faltan? Queremos que se nos diga a verdade. E queremos saber por que morreron 22 persoas nesta residencia cando había UCIs disponibles. Non había motivo para deixalos aquí. Había que haberlle dado unha oportunidade de leválos a un hospital. E queremos que se nos diga a verdade. Como decían en Madrid, cando foi os atentados do 11M, antes de votar, queremos a verdade. Vale.